Moi boa noite, que tal? A visita que temos hoxe no noso plató é dun mozo de As Pontes, moi novo, vende facer 15 anos. Aí tan só uns meses estábamos na presentación do seu primeiro libro, foi a final do ano pasado, agora acaba de comezar o ano e xa ten novo libro, por tanto aproveitamos tamén para falar con el, mesmo antes de que faga esa presentación pública en As Pontes, da que ainda non coñecemos a data, pero que evidentemente teremos en datas vindeiras. Falamos de Anxo Vidal, moi boa noite Anxo, gracias por vir. Hola. Pois falamos diso, da precocidade e cantidade, precocidade canto esta profusión de escribir ou de publicar, porque hai nada, foi novembro, creo, cando sacaches, decembro cando presentaches, estamos en marzo e xa tes novo libro. Sí, saleu, sí. Un novo libro dun rapaz que dicíamos de 15 anos recén cumplidos, pero que non escribe con 15 anos, publica con 15, supoño que o de escribir viña de antes. Si, o de escribir viña de antes, viña de 13, cando estaba en primeiro da ESO, xa empecé a escribir o libro que saleu antes. E esta segunda parte, pois, saleu, empecé a escribir cando vin o apoio que tiña esta, para que tuvera unha continuidade. O que pasa é que empezaches a escribir este libro, pero supoño que a escrita xa practicabas, xa che gustaba escribir ou non. Sí, xa me gustaba escribir. Pero sin dar esa forma de libro, como escribías? Que escribías? Buscabas xa relato? Estabas por outra formato? Non sei. Si, buscaba relatos e aparte centrábame nos poemas tamén. Ajá, tamén faz poesía. Sí, E non te planteas publicar poesía? igual máis adiante. Que tipo de poesía faz? Tipo Gloria Fuertes, Ajá. e Rosalía de Castro. Inspiraste, por tanto, nelas para a poesía, xa sei que ainda non falamos dos libros, pero aproveitando que o dixeches, en que te inspiras para escribir ou non hai inspiración? Inspírome na naturaleza e na liberdade, que é unha cousa que falta actualmente nesta sociedade. En algún actor ou actora concretos? Hai alguén que che influirá máis a hora de escribir? Rosalía de Castro. Rosalía de Castro. Porque ademais de escritor, seas lector, supoño que ende moi novo, que tal? Se che dá eso de ler, gustache? Sí, gustame moito ler. Ata o punto de ser o típico devorador de libros? Sí, Sí? de feito na casa teño unha estantería de libros, que xa lín e outros que teño por ler aínda. E que escolles cando vas ler? Pois céntrome na contraportada e ver de que fala a contraportada, porque eso de o libro entra polos ollos só pola portada, non, porque a veces compras un libro pola portada e non é o que parece. Pero non vas buscar un estilo concreto, un autor concreto, esperas que te sorprendan? Sí. Pois un pouco iso que fixeches ti, sorprendendo pola idade, por como resultou, eu a impresión que teño, a referencia que teño, que todo resultou ben, non sei que opinas ti dese primeiro libro que sacaches, hai nada, hai 5 meses, creo. Pois si, se leu bastante ben, de feito foi bastante ben apoiado, e espero seguir. Era unha voz que non dera un calado, ti contabas que non dera un calado, pero agora que está escrito, queda para sempre esa voz, de hecho a voz a Alex definitiva e creo que eterna, non? Sí. Querías darlle voz a ese Alex? Sí, basicamente porque ese Alex basase nas persoas que algún día se sentiron que non encaixaban na sociedade ou que están sufrindo actualmente bullying. Hai moitos Alex a día de hoxe ainda. O que pasa é que o teu Alex tiña un espazo temporal que non sería o de hoxe. Non sei se o mellor eses outros Alex que hai agora o poden ter máis fácil ou tamén terán que ter o día mañá que escriba deles. A verdade é que estes Alex que quedan hoxe en día na sociedade vai ser unha cosa que non se dá solucionada un día para outro, pero sí que o teñen máis fácil, porque agora vese que o goberno empeza a axudalos. Estaba falando dunha primeira novela na que nos contaba a historia dun Alex que eu creo que a xente quedou como a idea de que era un Alex revisando a súa historia. Non sei ata que punto ti estás de acordo con iso, solamente estaba revisando a súa historia ou se estaba recolocando na vida, porque eu do pouco que xa che digo, lamentablemente tengo que reconocer que non tiven tempo de ler este libro, pero si me informei un pouco sobre ele, si falei con xente que o ten lido, me daba esa impresión de que se quedaban con que era alguén que refixera a súa historia, que retornara. E eu penso que alguén máis ben buscando de onde ven o quen é e quen é agora. Sí, van buscando quen é o que é agora, e de feito na segunda parte, cara ao final, é onde se revela que o pai de Alex foi unha persoa moi importante no territorio pontés, que non o tuvo nada fácil na súa vida. E Alex intenta volver a seguir os pasos de seu pai, e de feito ao final vese que Alex adquire de voltas a empresa de seu pai. Para ti é necesario, evidentemente, escribir unha segunda parte, pero crees que para quen lera a primeira se quedou con esas dúbidas, con esas preguntas que se respostan na segunda? Sí, xa mo dixo máis xente. Unha segunda que leva por título, creo que era, Onde peza a orixe, non? Sí. Iso supón xa unha declaración de intencións, creo. Sí, supón unha declaración de intencións porque é xusto onde empeza a historia toda de Alex,
anos antes, cando funda a súa empresa co Adrián que faleceu, e vese como o apoio desde Adrián está hasta o día que falece. Pois agora queda máis claro que tienes que facer segunda parte porque acaba de facer un spoiler da primeira. Así que agora sabemos que na segunda se explica o porqué ocurre o que ocurre, o porqué ese retorno a orixe, pero que o retorno a orixe é vital, pero tamén é xeográfico, porque volve a súa orixe xeográfica, que non era... Sí. Si é unha localidade prácticamente, eu creo que recoñecible, falas de feito de Abadín, non? Sí, Esa referencia de Abadín, ao fin e ao cabo, as Pontes somos unha vila marcada entre comarcas, tanto estamos na Terra Chá como no Eume, prácticamente. Aquí, por tanto, se vai a Abadín, que che aporta ir a Abadín? a min Abadín apórtame moitas cousas porque o meu pai naceu ali e de feito foi o que máis me apoiou, incluída a miña irmá, meus irmáns e a miña cuñada. E Abadín, a verdade é que sintes unha liberdade que aquí nas Pontes non das conseguido. Iso supón que che axuda tamén un pouco a escribir, non? Poder decir, mira, non teño que documentarme porque sei do que estou falando. O Sí. piso te recoñecido. Sí, sí. Estás falando dunha historia que contaches pois, cunha segunda entrega. O habitual é facer triloxías, non sei eu. E sí, a verdade é que xa tiña pensado desde o principio que foran segundas entregas e despois ao final, cando salga a terceira parte, se Amazon me permite, vendránse as tres en conxunto. A idea entón é pechar a historia deles, definitivamente. Sí, na terceira parte. Daquela volves a deixar incógnita nesta segunda. Sí. E cando concebiches a historia deles desde o principio, xa pensabas en todo ese contido ou as cousas van saindo, o segundo van saindo? Saiu a primeira, dixeches, ui, isto xa para a segunda, ou realmente na tua mente xa estaban as tres? No, realmente na miña mente só había unha, e despois sí que a xente me iba dicindo, ai, pois eu viña ben unha segunda parte, ou eu viña ben isto, e a verdade é que iso tamén é un apoio. Ata que punto escribes o que queres? Porque eu falo como moita xente escribe, eu fixe as miñas cousiñas, e a veces te sentas diante da folla para escribir unha cousa e aparecen outras, ou non che pasa a ti? E si, ao mellor estou escribindo a historia de Alex e se me van aí a mente a idea para outro libro, entón o que fago é apunto ir un papel, e cando acabe o que estou escribindo, pois documentome de como facer esa parte. E no propio Alex, ou calquera que sexa o teu protagonista, non pode pasar un pouco que eles tamén teñen un pouco mando, que ti estás escribindo sobre un Alex e logo a Alex lle pasan cousas e a cabeza che ven, pois se lle pasou isto, creo que Alex faría outra cousa ou non? Sí. Hasta que punto mandas ti ou manda Alex? Telo claro? E eu mando pois, no punto de escribir e Alex manda no punto de narrativa. Por que escolliches facelo en forma de novela? E escollino facer en forma de novela porque a verdade é que na sociedade cada vez repítese máis a historia nas televisións e nos periódicos, a historia de nenos que están sufrindo ou que sufriron bullying e que salen á luz ahora ainda a día de hoxe os casos. Crees que é necesario volver a levar a Alex as súas orixes para que pudera entender el quen era e por que era como era? Sí, a verdade é que sí, porque así entende de onde ven e de onde lle veñen os valores que ten. Sí, porque aunque na primeira novela tamén é un pouco un retorno, é un volver, o Alex que volve non é o mesmo que se foi. No. O Alex que se foi era un Alex completamente roto, que non se sentía identificado con as Pontes, e cando volve, sí, sente-se identificado con as Pontes, fai cousas nas Pontes, e de feito reforma as Pontes. E se tivera volvido o mesmo Alex, home, xa sei que é outra novela, pero bueno, o tempo non se prepón a un no mesmo lugar, puido ter vido outro Alex. Ti crees que foi por sair precisamente dese entorno? E sí, foi precisamente por ser dese entorno. O que pasa é que todo é máis fácil cando un volve noutras condicións económicas, noutras condicións sociais, con outro respeto. A xente non vai reaccionar día igual diante dese Alex que un Alex xa non máis maduro, sino con outras condicións. Sí, a verdade é que, como ti xecha, as condicións económicas para Alex desde un punto non significa nada. Ainda que teña moitos cartos, para el sempre se van destacar antes os valores dunha persona que os cartos. Para el sí, pero para o seu entorno a xente non ve o mesmo Alex. Non. E crees que non condiciona moito iso, que non a mágoa, que Alex faga o que faga por cambiar, por madurar e que dá igual porque a xente vai ver diferente en función do Alex que vexan, non do Alex sí. que sexa? Sí, porque nesta sociedade vese que se eres un plebe ou non tes cartos, eres inferior a un que sí que os ten, cando en realidade somos todos iguales. Pero iso pasou as dos veces. O Alex que viña xa triunfador foi o Alex respetado, pero que curiosamente tamén o Alex que non era triunfador non era respetado. Sí. Daquela non está tanto no que un sexa senón o que teña un, non sei. Igual sí. Non me gusta evidentemente esa conclusión, supoño que tampouco, pero supoño que un pouco por aí van os tiros, pero tamén lle pos diante do espello non a Alex, senón a sociedade. Dicía a sociedade, mira que estáis facendo isto. Sí.
Pois estaba falando dunha novela que está xa agora á venda. Contanos como facemos para facernos con esta novela, onde a tes? Pois teño unha conta en Instagram onde promociono o libro e está en Amazon desde este luns día 9. Como se esa conta para que a xente poda buscala? E Books_Anxo. Pois aí temos unha historia que non sei se agora que vas a recibir o retorno da segunda pode caber un pouco a idea que tes da terceira ou non? Sí. Sí? Sí. Ahora mismo tes bastante claro que vai pasar na terceira ou estás aberto? Pois na terceira sí, xa teño pensado o que vai pasar. Pois un Alex que se reconstrúe, creo que se atopa, me falta o Alex que se asenta. Pode asentarse nesa terceira, aunque supoño que na segunda, non o sei, igual xa está un pouco máis sentado, non? Sí, na segunda, de feito, ele e a súa parella xa se atopan máis asentados en Abadín e empezan a facer vida desde logo, as pontes veñen casi nunca. E cando teríamos a presentación? Non tes data aínda, pero estás falado dela, non? Non sei se o mellor hai unha xira, se irás a máis sitios a presentalo. Sí, irei a Abadín. Irás a Abadín. Sí. Está previsto as pontes, a Abadín, algún sitio máis, non? No, de momento non. Estás tendo o apoio que esperabas, que precisabas, por parte xa non da xente, sino das administracións, das bibliotecas, da xente da literatura? Sí. E desta xente máis maior que te máis experiencia de escribir, que supoño que farías con eles, que tal, que che están dicindo? Hai xente que sorprende que empeces tan novo, te animan, non? Sí, anímame, basicamente, que para eles, cando eles escribín por primeira vez, non se crían que tiña 14 anos e que xa estaba escribindo. Sí, porque os 15 son de estrea, cumprichos a moi pouco. Sí. Cando empezaches falábamos dun rapaz de 14 anos, ora 15. Pois nos queda un pouco coñecer esa novela, ver como sae, e por último a túa conclusión. Isto era o que esperabas? Cando un día te sentaches e xaches, vou escribir unha novela a ver que pasa. Esperabas que as cousas foran como foron? Non, esperábame que foran peor. Sí. Sí, porque as editoriais non é moi difícil entrar por así dicilo, a carreira dunha editorial para sacar un libro. Entón, a Amazon sacou esa oportunidade, eu adheríme a esa oportunidade e a isto ahora aí gracias a Amazon. Pero bueno, tamén che dá máis oportunidade, máis liberdade, máis creatividade, non? Porque faste todo o proceso. Si fago todo o proceso, menos o de corrixilo e maquetalo, que lle mando a unha persona da Coruña. Que che corrixe a maqueta. Sí. Iso foi coas dous casos, farás así co terceiro, supoño. Sí. Vale. Nos adiantas algo do terceiro? Ou non, esperamos? De momento ainda non sei Nada. moito. Vamos a ter en conta iso, que se asenta, Alex, non? Sí. Pois moitas grazas por achegarte, esperamos a ver esa presentación que fagas en As Pontes e animamos a xente a que merque porque agora xa pode ler as dúas historias conxuntas e non ter que dar da primeira a segunda. A verdade é que foi rápido sacando o libro, tal e como se comprometera. Seguro que agora xa estás escribindo para o terceiro, polo menos notas, non sei se o libro, pero seguro que notas, sí, verdade? Sí. Pois coñecerémoslo en breve. Grazas a todos por seguirnos, grazas a ti por vir ata aquí e quedamos pendentes de coñecer esa terceira entrega das historias de Alex. Grazas e boa noite.